Benvidos á sétima proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys que afronta xa a recta final do certame. Contámolo todo desde o Rally Sur do Condado. Estamos na provincia de Pontevedra para facer parada en Salvaterra do Miño, un municipio cunha gran riqueza histórica, cultural e medioambiental. Esta é unha das vilas máis antigas ao sur da nosa comunidade, bañada polo impoñente río Miño, que a separa da veciña Portugal. Viaxar ata Salvaterra e facelo tamén no tempo, porque gran parte da súa historia escribiuse nesta fortaleza, desde a que se visualizan outros espectaculares recunchos. O Parque A Canuda, a Illa de Fillaboa e, por suposto, o Museo do Viño. Esta é unha terra de importantes viñedos onde se elaboran algúns dos mellores caldos da nosa comunidade. Argumentos dabondo para viaxar ata aquí e gozar tamén dos rallies. 20 edicións cumpriu o Rally Sur do Condado, unha proba sempre dura e moi selectiva que chega ademais nun tramo decisivo da temporada. Cento 17 equipos tomaron a saída neste rally que puntúa ademais para varias copas, como foron a Clio Trophy Galicia, a Pirelli AMF MS, o Volante FGA e a Sandero EcoCup Galicia. Precisamente nesta última copa, un dos equipos favoritos a vitoria era o formado por Iago Martínez e Alex Sampaio. Bolseiros pola Deputación de Pontevedra corrían na proba da casa para eles. Os dous, ademais, foron os protagonistas do noso particular test. Vivi. 7 por lo menos. Aquí el chaval dice 7. Mos, la digo yo ya. 10,9. 10 segundos. 50. ¿Puedo quitar el móvil o...? MD no sé qué. Pasa palabra. 106 o 105. 105. Algo así me suena. ¿Del equipo, la escudería, del piloto? País competición. 16, 17. No, más. 130, 128 por ahí creo. No sé. Igual. 116. 116. No, más. Para mí, a verdad, moi especial porque o rally é o soño da miña vida, correr o rally da casa, a verdade. Nada, aparte unha oportunidade como tuve ca Deputación e todo. Esperemos acabar, principalmente, porque é bonito acabar na casa, como quen di. Eu doulle un pouquiño máis da miña experiencia que teño, tamén dentro das copas un pouco. Ela adaptase tamén moi ben, colle o ritmo rápido, entón é importante. O objetivo e resumar kilómetros, a verdade que non nisto non... Sí, sempre hai que dar o mellor, lógicamente, pero non por ser un objetivo, non. Iso non, para min, sí, o objetivo é seguir avanzando, lógicamente, pero non decir que eu chegar aí así como loco, non, con cabeciña. Xa os puxemos a proba e tamén os coñecemos un pouco mellor, porque, como para outros moitos equipos, este foi un rally especial, nun sur do condado con 12 tramos e 106 km cronometrados divididos en 4 seccións. Na matinal, 6 especiais coas dobres pasadas a Mondariz Covelo, Ponte Areas e Mos, este último o tramo máis longo do rally con case 11 km cronometrados. Para a tarde, a organización estableceu outros 6 tramos máis, os pasos por Arbo, Salvaterra do Miño e Salceda de Caselas. 12 especiais moi selectivas e con variacións significativas respecto da edición do 2023. Así se presentou esta edición do Rally Sur do Condado, no que de novos máximos favoritos a vitoria eran Víctor Senra e José Murado, coa unidade C3 World Rally Car.
Xunto a eles, Dani Verdomás, Alberto Meira, Jorge Pérez, Manuel Fernández ou David González vaticinaban unha bonita loita polo podio e tamén polas primeiras posicións dentro do Supercampeonato R5. Para David González, o Rally Sur do Condado supuxo a volta a casa, correr diante da súa xente e facelo tras subir o podio no pasado Rally do Carballiño. Ese rally de casa, ¿cómo lo veo aquí? Pues veo un poco que mi objetivo va a ser un poco pelear entre los 5 primeros, estar entre los 5 primeros. Sé que los 3 primeros va a ser muy difícil, si no fallan pues es muy complicado. Y ahí estaremos intentando dar un poco de guerra. A ver, están todos tus amigos, familia, gente conocida, pues intentas hacerlo mejor que en otras pruebas. Y bueno, ahí estamos intentando, pues, dentro de que nosotros pues sí que no tenemos el ritmo que tienen otros pilotos, no llevamos la experiencia que tienen otros pilotos, como quien dice estamos empezando, tenemos que tener la cabeza y los pies en el suelo y saber que nuestra posición tiene que ser ahí, pues intentar estar entre los 5 primeros y bueno, pues, eso será el objetivo. Bueno, en los últimos años, o la gente que me sigue un poco, pues tenía desde que tuve el último coche, fue en un Super 2000, del Skoda Super 2000, pues a raíz de ahí pues intenté, pues como no tenía ni tiempo por el trabajo, pues para hacer un campeonato seguido, pues mi objetivo era pues, alquilar, fui alquilando un coche para mantenerme por lo menos con las ganas de seguir peleando por hacer algunos rallies de vez en cuando y este año pues se me dio, bueno, pues un poco se fueron alineando las cosas. Hasta ahora también el problema que tenía pues es el trabajo, me consume mucho tiempo y ese es uno de los objetivos principales. No puedo dejar de trabajar porque sin trabajo no puedo tener mis hobbies y mis aficiones. Entonces lo primero que tener claro que primero es el trabajo y después si se puede pues ya con mucho esfuerzo, pues intentar seguir con comprar un coche y ahora pues intentar ir haciendo carrera a carrera, las que se puedan. Tampoco sé que no puedo permitirme hacer todo el campeonato porque no dispongo ni de tiempo ni económicamente tampoco me lo puedo permitir. De hecho, mi objetivo ahora era llegar hasta aquí. Obvio que los resultados pues también nos ayudan a poder continuar porque pues siempre hay ayuda, de poder quedar en una posición buena pues siempre pues hay premios y eso te ayuda bastante, que es algo importante para poder que nosotros como no tenemos casi patrocinios, pues todas las ayudas, todo lo poquito que vayamos consiguiendo de una posición pues es algo importante para poder continuar en otra prueba. Y esto lo que tengo ahora claro que era hasta el sur do Condado, tenía que ir a hacer 3-4 pruebas y después no lo sé. Non foi un Sur do Condado doado para David González, que no segundo tramo lle dixo adeus a calquera opción de repetir o resultado de Carballiño ou sufrir problemas no Fabia R5. Un abandono inesperado, aínda que polo menos si puido terminar a proba tras reengancharse en modo Super Rally. O caso é que por arriba a sétima proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys arrincou na matinal cun verdadeiro terremoto clasificatorio. Víctor Senra e José Murado foron os máis rápidos nas 12 especiais co C3, pero non puideron levar o liderado ata o final do sexto tramo. Frenar antes, pronto, izquierda 6 menos, para derecha 4 menos, buena, ceñir, tira 40, sucia, izquierda 6 más, 50, al fondo, frenar por fino 20 y por izquierda 6 menos, menos, no ceñir, para derecha 5 más, 40, izquierda 7, 50, izquierda 7, larga porras, aguantar, cae en derecha 6 más, 50 y frenar mucho. O de Dumbría, como case un centenar de equipos, sufrira unha importante penalización en forma de tempo por un exceso de velocidade no parque de traballo. O
líder do campeonato, por exemplo, caeronlle 58 segundos que logrou remontar nos 6 primeiros tramos. Pero tamén Meira, Jorge Pérez ou Manuel Fernández viron como o rally comezaba co pé cambiado para eles. Menos aguantar mucho. 60. Rasmío, para izquierda 7 a fondo. Para derecha 7 larga, aguantar y abrir 30. Y ojo, Fernando fuerte. Derecha 6 se cierra 5, menos, mucho aguantar, ojo. Pues seguirá. Y izquierda 6 menos larga, doble de 30. Y seguir final, salimos tope fondo. 150. Izquierda por derecha 7, tras largo tiro frente, para tarde derecha 7 larga de 40. Y ojo, Fernando fuerte. Izquierda 7 menos corta, muy pronto, se mucho ojo. Pues seguirá. Derecha 7 6 menos hasta Fernando fuerte, cruce. Todo o contrario lle sucedeu a Dani Berdomás e Brais Mirón, un dos poucos equipos que respectou os límites de velocidade e non sufriu sanción. Iso levounos a liderar o rally durante os 5 primeiros tramos, ata que sen remurado neutralizaron a desvantaxe e situáronse á fronte da clasificación. Sale, de 8 de fondo, cambia pronto y 8 top, con de 9 tip, 120, frenos poco tarde, de 5 tip, 200, vámonos 200, de 9 tip fondo, 120, y 10 con de 9, bien, de 9, 120, frenos por dentro, queda 5 más. Pero na pelexa polo podio e tamén dentro do Supercampeonato R5 as sancións deixaron tocados a moitos dos rivais de Berdomás e Mirón. Alberto Meira e Abelino Martínez afastáronse prácticamente nada máis arrincar o rally a case 40 segundos do coruñés. Berdomás con ese colchón dinamitou moitas das opcións do piloto de Gondomar de aspirar o segundo posto absoluto e tamén a victoria no Supercampeonato. Tamén quedaron tocados Jorge Pérez e Manuel Fernández. Ambos sufriron sancións, aínda que a do piloto de Sociedad foi a máis dura, cun minuto e 22 segundos de penalización. Para Pérez e Beira, o rally arrincou o ataque, tirando e imprimindo un ritmo moi agresivo para tentar chegar ao final do rally con opcións de podio. E que se a mañá tivo un cambio de guión inesperado, a tarde tamén nos deixou noticias importantes con vistas ao certame. Víctor Senra e José Murado mantiveron o ritmo da matinal e tramo a tramo foron afastando a Dani Berdomás e Brais Mirón ata case os 50 segundos cos que terminaron o día. Vitoria importante, a 7ª consecutiva pro líder do campeonato Xunta de Galicia de Rallys, que xa ten a posibilidade de atar un novo título de campeón no próximo Rally de Ferrol. Senra tamén se impuxo dentro da agrupación 1. Está claro que o reglamento está para cumplir, pero hai moitas cousas moito máis importantes para cumplir e non coller un por un GPS por 4 km/h, xente que fai un esforzo grandísimo por vir correr aquí, que non son profesionales, e vir un sentado aí nunha mesa e aplicala, pois a prensa é o que está por toda España, é o que quixeron isto, así que nós temos que dicir o que pasou, e para min é unha falta de incompetencia total, e creo que estamos todos de acordo, todos os pilotos, que é unha falta de respeto. Ao Deportivo, pois, contento, con un minuto que tuve que recuperar, así que marquei todos os scratch, o rally duro, 12 tramos, así que nada, todo perfecto, pero de boca, o coche de 10, como sempre, así que esperar ahora a Ferrol e intentar ser campeón gallego allí no rally da casa. A segunda posición final no Rally Sur do Condado foi para Dani Berdomás e Brais Mirón, que pasaron páxina ao abandono no Carballiño e co segundo posto logrado nesta proba sitúanse como novos líderes do Supercampeonato R5 Pirelli Recalvi. Bueno, a verdade é que o día moi positivo, non? Sabíamos que traíamos un bo ritmo a semana pasada do Rías, no que creo que fixemos un bon traballo e sacamos conclusións e ao final sabíamos que estar subidos no coche toda a semana pasada e voltar aquí ao Campeonato Galego, pois esperábamos, ou polo menos tiñamos as expectativas de estar diante, de pelear pola vitória do Supercampeonato, e así foi, non? Sí, a verdade é que é unha lástima, sobre todo porque, bueno, xa tocou a penalización, pois quizás a loita quedou un pouco máis tranquila, pero bueno, si é certo que o abandono é unha pena, pero bueno, unhas veces toca a uns, outros a outros, sobre todo
mandarlle ánimos desde aquí, que é un piloto que teño moi boa relación e espero seguir botando carreras con él durante todo o ano. Onde si houve un cambio importante foi no terceiro caixón do podio. Ata o 10º tramo, Alberto Meira e Abelino Martínez tiñan prácticamente asegurado unha terceira posición, que era un mal menor tras o complicado arranque pro piloto de Vincios. A rotura do motor do Skoda Fabia de Meira na 11ª especial cambiou por completo o desenlace. Segundo abandono consecutivo que propiciou unha loita sen cuartel entre Manuel Fernández e Jorge Pérez polo terceiro posto nos dous últimos tramos. Pérez tiña como baza o feito de ter no tramo da casa a última bala para subir o podio. A Salceda chegaba a só 2 segundos e 7 décimas de Manuel Fernández e Alex Cid. En só 7 kilómetros, Jorge Pérez e Miriam Vera endosaronlle 10 segundos a Fernández e Cid, sendo preles o último caixón do podio. Final feliz para un equipo que tamén lle tocou atacar o límite durante o día para chegar ao obxectivo. Premio que se engade o segundo posto dentro do supercampeonato R5 Pirelli Recalvi. Pois a verdad que o rally moi complicado, para nós se complicou xa desde o primer momento, porque onte tuvemos un problema vindo para a ceremonia de salida, se me fastidiou un sensor, iso pois nunca tes dominado, no? Contemplamos a opción de quitar o coche noite, pero realmente nos iban a penalizar 60 segundos e ao final pola mañán nada, intentamos no parque de asistencia de 15 minutos reparalo. Ese é un dos motivos de exceso de velocidade, que hai que recalcar que este parque de traballo está dividido en dúas partes e hai unha carretera de unión, o sea, realmente non é que os pilotos todos fóramos en zona de parque de traballo a esa velocidade nin a máis velocidade, que iso creo que hai que recalcarlo moito para que o teñan en conta os federativos. Había unha carretera de unión e aí sí que a mellor todos, pois, como non hai nadie en a carretera do medio monte, realmente creo que foi excesivo o que pasou hoxe. Non nos perjudicou moito porque de primeira hora xa te veis un pouco abaixo e bueno, despois era un pouco xogar pois con Manuel Fernández, que ao final era o noso rival directo nese momento e bueno, ao final hasta nos viu ben porque seguimos mantendo o ritmo, seguimos mantendo esa constancia e mira, ao final pois valeu o noso tercer posto pese a avería de Meira, no? que bueno, ao final é unha pena porque non as averías non a merece ningún piloto, pero son parte do xogo e nada, aquí estamos contentos por acabar, porque ao final nós estamos contentos, está claro, o noso traballo fixémolo ben, pero creo que hai cousas que non se fixeron ben hoxe. Manuel Fernández e Alex Cid co Skoda Fabia e Tino e Jorge Iglesias con Ford Fiesta completaron o top 5 final dun rally sur do condado que nos deixa a clasificación do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys da seguinte maneira. Víctor Senra, primeiro, 266 puntos. Segundo, Dani Verdomás, 160 puntos. Terceiro, Alberto Meira, con 150 puntos. Cuarto, Jorge Pérez, con 136 puntos. Quinto, Alberto Otero, 88 puntos. Sexto, Marco San Román, con 54 puntos. Alberto Nimo ten 52 e Iago Camaño ten os mesmos 52 puntos. Imos agora co repaso do ocorrido nas diferentes copas promocionais que estiveron presentes no Rally Sur do Condado. Facémolo en primeiro lugar coa Pirelli Driver Auto Top 10B. Aí tivemos a vitoria de Tino e Jorge Iglesias co Ford Fiesta N5. Ambos foron os máis rápidos durante todo o rally para terminar avantaxando en case 3 minutos e medio o Evo 10 de Juan Antonio Fernández e Maitane González. Terceiros a máis de 9 minutos de Tino Iglesias quedaron Miguel Ángel García e Paulino Arjones cun Mitsubishi Evo 6. Na Pirelli Driver Auto Top 10C, o triunfo de Javier Estevez e Adrián Álvarez chegou nos 7 últimos kilómetros do rally. Ambos situáronse á fronte da xeral no quinto tramo, desbancando do mesmo a Pablo Sánchez e Rubén Tourón, que comezaron o rally no liderado, favorecidos polo amplo número de sancións por exceso de velocidade no parque de traballo.
A loita quedou entre Gabriel Rodríguez, Gándara e Javier Estevez. O piloto de Mos deixou a vitoria na última especial na que Estevez e Álvarez terminaron por remontar os prácticamente 4 segundos que tiñan de desvantaxe. Victoria para eles e tamén dentro da agrupación 3. A verdad que todo empezou no Xirao, tuvemos un toque e despois pois un pequeno percance con bastantes problemas de 10 meses parado, moita falta de ritmo no coche, fomos intentando pelear, pero bueno, en algún tramo cometemos algún pequeno fallo e agora ao final tirámonos un pouco para intentar conseguir a victoria, ao final conseguimos. A terceira posición final nesta top 10 foi para Marcos San Román e Unai Conde co Clio Rally 5. Precisamente na Clio Trophy Galicia, dous dos protagonistas durante o rally acabámonos de ver agora. Gabriel Rodríguez Gándara e Alejandro Vaqueiro sumaron a vitoria pechando un mes apoteósico co triunfo nos Rías Baixas dentro da Clio Spain. O piloto de Mos situouse como líder no terceiro tramo e xa non nos soltou ata o final, avantaxando en case 21 segundos a Marcos San Román e Unai Conde. Segunda posición que lles fai esquecer o forte accidente que sufriron no Carballiño. A terceira posición final no sur do condado foi para Iván e Diego Vázquez, que durante as dúas primeiras seccións da matinal ascenderan á segunda posición. A peor parte nesta Clio Trophy Galicia levarona Álvaro Castro Laíño e Isidro Rei. Ambos partían como aspirantes a vitoria, pero a penalización dun minuto por entrar con adianto o primeiro control horario e logo unha picada en Mos tiraron por terra calquera opción de pelexar o podio final na Copa. Castro Laíño, que gañara as dúas primeiras probas da tempada, ve como Gándara lle recorta puntos na xeral tras o primeiro triunfo do ano pro piloto de Mos. Bueno, creo que se algo é unha semana soñada igual, unha vitoria nacional xa era unha locura, encadenada con unha vitoria no gallego, pois parece que o broche é unha semana dura de traballo para chegar aquí. Non estábamos mentalmente ao 100%, pero sí que ao final esta xente faite correr, faite estar concentrado. A ventaxa que pillamos pola mañán, pois pola tarde subemos gestionar ben. Onde tamén saltou a sorpresa foi no volante FGA. Por segundo rally consecutivo, Marco Lorenzo e Diego Gil vanse sen carga. Aquí no Rally Sur do Condado foi por unha descualificación que chegou nas verificacións finais, aínda que o piloto a ten recorrida tras presentar unha apelación. Antes de todo iso, Lorenzo e Gil lograran a primeira posición tras terminar un rally moi complicado e cheo de incidencias. A máis importante, unha saída de estrada na matinal que deixou moi tocado o Peugeot. A pesar diso, seguiron facendo bons tempos e acabaron como equipo máis rápido do volante FGA antes da posterior descualificación. No segundo tramo tivemos unha pequena salida de pista, un fallo meu, a verdade é que iba bastante despistado. Por sorte foi nunha curva lenta e foron daños estéticos, non perdimos moito tempo. Despois tivemos a mala sorte tamén que nos rompeu un conector dun inyector en Mos, aí sí que perdimos máis tempo. Pero despois que as penalizacións estas que se meteron agora por exceso de velocidade na asistencia, verdad, a clasificación dou un vuelco e vímonos, creo que terceiros a mediodía, algo así. Aguantamos todo o día co puente do coche torcido hasta mediodía, cambiamos un espigo, non foi suficiente, o puente, está torcido, pero iba un pouco mellor e pola tarde decidimos apretar un pouco e ao final, saleu ben. Así, o triunfo, o primeiro da tempada, foi para Adrián Torreiro e Pedro Rivas co Saxo VTS. Ambos foron os únicos que lles deron batalla a Lorenzo e Rivas durante o día. Torreiro, ademais, foi o vencedor dentro da PXP 25. Diego Camuñas e Lucía César terminaron na segunda posición do volante FGA por diante de Luis Miguel González e Ezequiel Salgueiro. Estes últimos quedaron a só 4 segundos da segunda posición. Na clasificación xeral do certame, Marco Lorenzo aguanta como líder, pero xa só ten un colchón de 13 puntos sobre Adrián Torreiro. Onde tampouco terminou o líder foi noutra das copas de promoción, a Pirelli AMF MS.
Aquí foron Jacobo Segade e Andrea Fidalgo os que tiveron que abandonar tras sufrir unha avaría no Peugeot no 10º tramo. Ata ese momento marchaban na terceira posición nun rally no que non tiveron o ritmo para pelexar polo triunfo. Si o tiveron e lograrono Álvaro Pérez e Manuel Alfonso Estevez co Citroën C2. Foron os máis rápidos en 8 dos 12 tramos e resolveron cun triunfo a mala serie que os acompañou en Pontevedra e a Mariña Lucense, onde non puideron rematar. Vitoria importante para eles porque con este resultado sitúanse como novos líderes da Pirelli AMF-MS, sendo para eles tamén o triunfo na agrupación 4. O rally xa sabíamos que iba a ser moi duro, xa levamos uns cuantos anos vindo correr aquí, creo que supemos administrar ben desde a primeira hora da mañán, sin cometer errores, rodando a un ritmo alto, e bueno, foi o que nos fixo pois estar aquí e ganar a Copa, que era o que viñamos buscando, e ademais que nos facía falta, que vimos de 2 abandonos, e bueno, creo que agora nos volvemos a meter na pelea. A segunda posición no sur do condado foi para Juan Carlos Pampillón e Cristian Álvarez con outro C2. Ambos quedaron a máis de medio minuto dos vencedores. Francisco Pazos e Daniel González ocuparon a terceira posición que vaticina unha emocionante recta final polo título. En a Sandero Eco Cup Galicia, rally de supervivencia pros equipos inscritos na Copa. Comenzaron 4 e só puderon resistir a dureza do percorrido 2. Iago Martínez e Alex Sampaio sumaron en Salvaterra do Miño a segunda vitoria consecutiva da tempada e consolídanse como os grandes favoritos para gañar a Copa. A segunda posición a case 2 minutos foi para Pablo e Eloi Lorenzo con outra das unidades do Dacia Sandero. Salimos nun rally de máis a menos, a verdad. Salimos pola mañán, apretamos un pouquiño para intentar coller un pouco de ventaja. Tuvemos aí unha penalización de 20 segundos, intentamos recuperar a penalización esa e despois xa no tramo de Mos foi cando miramos que Pais tuvo unha salida de pista, que por sorte están ben. E nada, despois aguantar o rally para poder chegar aquí. Tuvemos un pequeno trompo ahora no último tramo, pero bueno, xa o ritmo xa era máis baixo, ao final os riscos son menos. A peor parte levona Santi Pais. O pontevedrés corría na casa e no sexto tramo sufriu unha saída de estrada que o deixou fora cando marchaba como a líder na xeral. A sétima proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys tamén nos deixou novos vencedores dentro das diferentes agrupacións do certame. Na dúas, Pablo Sánchez e Rubén Tourón lograron a vitoria de maneira contundente con máis de 7 minutos de vantaxe sobre Jesús Vila e Iván Rodríguez. Iago Martínez e Alex Sampaio completaron a zona de podio. Na agrupación 5, Elliot e Marcos Gómez lograron o triunfo tras ser os dominadores absolutos durante prácticamente todo o rally. Con 5 scratch, todos eles nas seccións vespertinas, souberon as diferenzas que desde o arranque xa houbo tras as diferentes sancións por exceso de velocidade na asistencia. Ao final, a diferenza co Fiat 600 de David Martínez e Adrián Guillade foi de casi 1 minuto e medio, mentres que o podio final ocuparon o Jordán Couso e Diego Creo cun Seat Arousa. Antonio Vázquez e José Antonio Fernández na agrupación 6 e Juan Manuel Freiría e Sheila Bermúdez na 7 completaron a listaxe de vencedores. Precisamente estes últimos impuxéronse tamén dentro da categoría de históricos co BMW E30, por diante de Javier Andrade e Xela Mariño, estes cun 3.25. A terceira posición foi para Carlos Gutiérrez e Susana Casal. Os vehículos de tracción traseira terminamos o repaso ocorrido nesta sétima parada do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Pero aínda nos quedan máis noticias que repasar, aínda que estas facémolo xa nun formato breve. Vitoria dun equipo galego na Clio Trophy Spain no pasado Rally Rías Baixas.
Gabriel Rodríguez e Alejandro Vaqueiro lograron o triunfo por apenas 5 segundos e 3 décimas sobre Javier Cañada e Adai Santiago. Gran rally do piloto de Mos que foi de menos a máis alcanzando o liderado na sétima especial. No noveno tramo, Scratch de Cañada relegaba a segunda posición. Cunha desvantaxe de apenas 2 décimas, Gándara certificou a vitoria marcando o mellor tempo na última especial para lograr o triunfo na casa. A peor parte levaron a Álvaro Castro Laíño e Isidro Rey. Tras liderar a Copa durante gran parte da primeira etapa, sufriron problemas na batería do Clio e afundíronse na clasificación. Peor sorte tiveron Adrián Vázquez e Melisa Lorenzo na Copa Hyundai i20. Esta dupla, bolseira tamén pola Federación Galega, acabou na sexta posición e moi lonxe da zona de podio. Non foi un rally cómodo para ambos que sufriron unha lixeira saída de estrada e tamén unha dobre picada, deixando ao final do rally a máis de 9 minutos de Sergio López e María Esther Gutiérrez. O único positivo para Adrián Vázquez é que, pese ao mal resultado das Rías, segue como líder da Copa Hyundai cun punto de vantaxe sobre Arnau Bartés. A cuarta proba do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña deixounos a terceira vitoria do curso para Jacobo Senin Conova. O piloto de Cuntis foi o único que rodou por baixo dos 2 minutos nas 3 mangas nas que tomou parte. Senin avantaxou en 16 segundos a Alexis Vieitez co Fórmula Dicode, mentres que o podio absoluto completou no asturiano José Antonio López Fombona co Audi RS5. O campeón de España de montaña impúxose en carrozados e fixo ademais marcando unha nova marca na ascensión. 18 segundos e medio quedou Javier Carballo, segundo clasificado co Porsche 991. Terceiro foi Manuel Senra co Peugeot 308 TCR. Dentro da clase 9 a reservada aos Carcross destacamos o triunfo de José Ángel Rodríguez con Mateo García, piloto bolseiro pola Federación Galega na segunda posición. Sito Cabral e José Manuel Quintas impuxéronse en regularidade por diante de Iván e José Antonio López, estes cun Peugeot 106. A próxima proba do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña celebrarase do 2 ao 4 de agosto na subida á Estrada. Alfonso Pisco Ventín segue intratable no Campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix. O piloto de Cotobade foi o máis rápido en 4 dos 5 tramos cronometrados do Rally Mix de Tomiño, Serra Argalla, Figueiró. O líder do certame impúxose demais dentro da Copa MRF. A 24 segundos quedou na xeral absoluta Sergio Fernández cun a base, mentres que o podio completou no Abraham Vázquez cun Yacar Cross, a pouco máis de 40 segundos do de Ventín. Na clase B, a dos turismos Manuel Osorio e Alberto dos Reis conquistaron a vitoria con 7 segundos de vantaxe sobre Tino e Jorge Iglesias. A terceira posición foi para Diego Vila e Alex Sampaio con Mitsubishi Lancer Evo 10. Na Copa Pirelli 4x4, triunfo para David González e Roberto Mejuto con Lancer Evo 8, mentres que na Copa Iniciación os máis rápidos foron Juan Manuel Cajigao e Iván Bergondo. Cuarta vitoria consecutiva da tempada para Rubén Gandoi no Campeonato Xunta de Galicia de Slalom. O piloto fenés logrou o mellor tempo e bateu por apenas 2 segundos a Pablo Castro. O terceiro posto na Laracha foi para Aitor Fornos. En debutantes, Alejandro Cajiao levou o triunfo, como tamén fixo Mariquiña Chao no trofeo feminino e Álvaro Freire no trofeo Arteixo Motorsport. Así co resto de noticias do mundo do motor na nosa comunidade despedímonos. Hoxe facémolo coa imaxe dos grandes protagonistas deste Rally Sur do Condado, Víctor Senra e José Murado. A nosa próxima parada será a finais do mes de agosto no Rally de Ferrol. Felices vacacións e ata pronto!